A piscina municipal de Teis xa leva pechada hai 3 anos, logo do incendio ocorrido o 28 de maio de 2022. A isto hai que engadir que Abel Caballero, alcalde da cidade, anunciaba o 21 de agosto de 2023 o inicio do proceso de reconstrucción da piscina municipal. Podemos comprobar a día de hoxe que as obras nin tan siquiera comezaron. O peche da piscina está a causar un grave perxuízo á veciñanza de Teis, que agora ten que desplazarse a outras instalacións municipais de outros barrios e parroquias da nosa cidade. E os centros educativos tampouco poden utilizar esta instalación para realizar actividades extraescolares. É totalmente incomprensible e injustificable que logo de 3 anos pois ainda estemos falando de cando se van a iniciar as obras. A isto hai que engadir que se as obras comezaran hoxe non van a estar finalizadas antes seguramente do ano 2027, polo que estaríamos a falar de 5 anos cunha instalación municipal tan necesaria para o barrio de Teis como a piscina, pechada pola ineficacia e incapacidade do goberno municipal que preside Abel Caballero. Teis contaba con 2 piscinas, a piscina de Tea, esta piscina municipal, agora non contamos con ningunha. Non abandono de Teis.